Boas tardes. Cando puso o Vicente do Loito, un fillo de un exalumno do mestre Victoriano Taibo, chamado José Alonso, nos mostrou a súa extrañeza, porque é unha persoa que tiña libros publicados, que fora mestre da súa parroquia, realmente non tiña ningún reconhecemento no Concello. Efectivamente, non só non tiña reconhecemento ningún no Concello, sino non tiña en aquel momento ningún reconhecemento en Galicia. Estaba prácticamente esquecido. Mesmo no mundo da intelectualidade, pouca xente sabía xa quen era Victoriano Taibo García. Desde ese momento, moi ben, propuxémonos traer outra vez a superficie a figura señella deste académico, escritor, mestre, lingüista, gran loitador, pois, sobre todo, por la lingua galega. Organizamos unha homenaxe no ano 2008 na que participaron moitas personalidades da cultura daquele momento, incluído un representante da Real Academia Galega. Xa naquel acto que fixemos entrega á Real Academia Galega por medio deste representante de unha petición asinada por numerosas personalidades reclamando un día das letras galegas para Victoriano Taibo. Aquela homenaxe e aquelas accións deron como resultado varias cousas importantes. Primeiro, a edición de 4 novos libros en relación con Victoriano Taibo, que foron un monográfico sobre a súa figura, a reedición de La Haga Aberta, a edición do primeiro premio Victoriano Taibo en Tirada de Valde Morans por parte do IEM, e ademais a edición de dos libros de poesía que estaban inéditos, que se chamaban Alcedo e Capri Follas, por parte da editorial Follas Novas, baixo a dirección editorial de Armando Arqueixo. E deu tamén como importantísimo resultado o comezo da colaboración entre o IEM e a entidade local de Morgaráns, que financiou gran parte daqueles actos e despois seguiu financiando e segue a financiar o premio de poesía que leva o nome de Victoriano Taibo, entidade local de Morgaráns. Pois ben, hoxe queremos dar un paso máis na procura deste reconhecemento do persoeiro, que neste momento volve a estar situado nun lugar importante do sistema literario galego, pero queremos dar un paso máis coa sinatura deste convenio coa familia, concretamente coa súa filla, Gloria Taibo, na que nos asisten como testemunhas os netos de Rubén e Francisco Fuco. Ese traballo, todo ese traballo previo, foi posible gracias en gran parte a unha colaboración inestimable, a enorme colaboración do xerro de Victoriano Taibo, Miguel Rodríguez, que de unha forma admirable se preocupou sempre de manter a memoria do seu sogro e de manter, ademais, perfectamente catalogados todos os traballos, e de escudar, ademais, as revistas, xornais, nos que había algún traballo, alguna nota, alguna referencia a Victoriano Taibo, e todo o tiña perfectamente organizado e catalogado. Todo isto, xunto con tamén o gran traballo de catalogación que fixera xa no seu tempo victoriano, é o que nos van a entregar a OIM para a súa custodia. E non solamente para que custodiemos, sino para que leamos, naturalmente, un uso que redunde en beneficio da promoción do persoeiro que estamos falando. Te parece que damos un convenio que vou ler rapidamente para que se vexa claramente cales son as que damos por rematado o acto de sinatura deste convenio. Estemos
así, pero paso de palabra ao director do Instituto de Estudos Veranos, Carlos Messi. Bueno, boa tarde a todos e a todas e moitas grazas. Moitas grazas a Gloria pola súa confianza de tantos anos. Moitas grazas Fuco, moitas grazas Rubén pola vosa colaboración. E eu, como antes fixo Miguel, tamén quería ter un recordo para Miguel Rodríguez, que nos acompañaba en casi todas as xeiras do verano. Miguel aparecía sempre, é dicir, que era un asiduo asistente ás actividades do Instituto de Estudos Millonarios, ademais de ser colaborador na conservación, ordenación, cuidado, protección dos materiais manuscritos de Editorial Online. O que hoxe facedes para o Instituto de Estudos Millonarios é entregarnos unha xoia, unha das grandes xoias que vai a ter o que ten o Instituto de Estudos Millonarios que protexer, e faremos con toda a nosa dedicación e o noso cuidado. Ben sei que estamos a falar dunha documentación que probablemente a Academia Galega estivese moi interesada en tela, que probablemente a Fundación Penzol tamén tivese moito interese en tela, pero non creo que haxa sitio mellor para que este esta xoia de Editorial Taibo que en Gondomar, en Morgadáns, que non estemos físicamente en Morgadáns, si estamos cultural e administrativamente en Morgadáns. Eu creo que ali, en donde ele exerceu durante tantos anos o seu magisterio e onde escribiu moitas desas follas que vamos a ter agora en documentos orixinais, moito mellor que aquí, non basta, e desde logo a noso compromiso de que coidaremos como que é, como unha xoia, esa xoia que agora nos teredes temporalmente, e que, por outra banda, eu xa levo anos recibindo chamadas de estudantes de filoloxía, de alumnos de doctorado que están realizando tesis de doutoramento, preguntando por que escoitaran que en algún momento a documentación de Taibo estaría no Instituto de Estudos Millonarios. Bueno, estamos en ese proceso, porque Taibo é unha persoa que a súa propia obra, pero ademais esas cartas que se anuncian por aí que están, algunhas delas por aquí, están xerando unha expectativa bastante grande, especialmente algunha documentación relacionada con Manuel Antonio, porque se conserva, como sabedes, a documentación de Manuel Antonio, e agora, pois, os investigadores e os interesados en la investigación podrán contrastar esas cartas que temos de Taibo no arquivo de Manuel Antonio, e agora podemos ver esas cartas de Manuel Antonio nos arquivos de Taibo. E ademais ter os originais manuscritos, que é unha auténtica xoia. É o noso compromiso, Gloria, Fuco, Rubén, transmitido isto a Inar tamén, de que procuraremos por todos os medios que isto sexa unha permanente fonte de información para os estudosos e tamén unha forma de comunicar a figura literaria e personal de Editorial Taibo, que, como antes dixo tamén Miguel, ainda creo que está sin reconocer na súa dimensión, que evidentemente
cada ano é máis o que se fai. Esperemos que algún día podamos celebrar en Maio, en Cadáns, o ano das letras dedicado a Mariano Taino, que estou seguro que non tardará en chegar. Moitas gracias a todos e Gloria, xa sabes que estamos aquí para contar con vos. Gracias. Muchas gracias. Muy bien, pues muchas gracias. Yo voy a baixar as cosas, sí, por aquí, non é a primeira vez.